Ten, ten, ten. Veña que vamos! Moi bons días, escoita, acordaste de Rocky? Ten, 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 ten. Bueno, vou cantar porque encima de que o inglés é malísimo, se empezo a cantar e facer que voseo, xa monto todo. Cociñeiro! Cociñeiro está chevó aos fogós. Como estamos, familia? Que tal todo? Como amenciche hoxe? Que moitas veces digo, como amenciche, despois non espero resposta. Dalle! Ai, xente queixándose, xente... esa, o que ten bo humor, ese. Ven para aquí, ó. O que se estaba a queixar, espera que vas a encontrar unha receita hoxe. Arroz ao caldeiro. Arroz ao caldeiro, que é unha cousa super sinxela de facer. Neste caso, íbamos a facer sen caldo, ora explicaremos un pouco por qué. É casi como esa paella por ese caldo, porque vai facelo a propia carne. E despois 4 cousiñas que me parecen super importantes para que sexa, evidentemente, un caldeiro, pero para que teña ben de sabor. Así que vamos a presentar os ingredientes e seguimos ca receita. Aquí, neste caso, temos hoxe 3 partes de carne diferentes. 3 clases, neste caso. Temos un pouco de costela de cocho, temos un pouco de magra de cocho tamén, e temos por aquí un pouco de coello que me sobrou. Cando faz algunha elaboración e che queda algo na neveira, hai que aproveitalo, vale? Receita de aproveitamento tamén podería ser. Un pouquichiño de arroz. Temos o fígado, que non empreguei a última vez, dese coello. Temos allos, un pouco de perexil, temos tomates, e como sempre, para facer un bo rustrido, un pouco de pemento e algo de cebola. E veña que andamos, outro día po lombo, outro día ao sacho da cociña. Que tal, Lidia? Bos días. Bos días, Iván. Como andamos? Eu estou increíble. Increíble porque, ademais de que eu viña así un pouco ca historia de... Vou dicir os míticas 4 cousas que para que un arroz saia increíble, que a xente se quede con esas 4. E hoxe vamos falar un pouco diso. Porque normalmente estamos a falar sempre tamén desa auga, dese caldo que vos decía antes e tal. E hoxe, como temos carne e vou na guisar un pouquichiño, é arroz ou caldeiro, sen caldeiro... Aí vou, xa va, espera. Aquí innovando, non está Espera, sen caldeiro, claro, a ver. Xa verás como me entendedes, que se queredes entender, entendes, e ti tamén. Xa verás, eu xa empezo a rir, pero isto é así, mirade. Cando se fai un arroz ao caldeiro, normalmente hai que ter un arroz, un caldeiro bo, tal, non sei que, vale. Eu, de feito, non se me dan nada mal os caldeiros de arroz facendo neses chimes de ferro con ben de lume e tal, cando tes un pouco de artillería. Pero estamos nun programa de televisión, non nos podemos olvidar. Entón, se eu collo un caldeiro así, quen o ve? Dende aí xa non ves nada, tes a musculitos que ten que empezar a facer unha historia rara ca cámara para que todo saia ben. Ou senón a cámara de arriba, imagínate só véndome a calva. Nada, non ten moito sentido, non? Polo tanto, o máis importante que é que vexamos como se fan as cousas. E sí que é certo que neste caso, como temos unha ola un pouco máis grande, que nos vai pasar? Que posiblemente a evaporación sexa un pouco diferente, é dicir, que evapore un pouco máis. Un chisco máis de líquido, é problema resolto. Problema solución, decía o meu colega Cancelas. Problema solución. Veña, aquí, chisquiño de lume, fitamos para el e temos xa todo feito perfectamente e, evidentemente, un pouco tamén do noso aceitiño. O que imos facer aquí é preparar a carne que teño máis ou menos preparada para empezar a facer pois un rustrido de carne en condicións. Moitas veces, vale, a propia carne vai a ser a que nos faga o caldo. O caldo non é máis que coller un par de verduras, un pouco de carne, un pouco de peixe e chimparlle un pouco de auga unha vez que sofríen algo e tirar para dentro, non? Bueno, pois o que vamos facer hoxe é que esta carniña que xa lle vamos a meter aquí uns lostregazos bonitos, mirade, a todo isto, como vamos a cocer un anaco, se facemos os cachos moi pequenos, que nos vai pasar? Bueno, pois pasaranos que despois vai se de facer de contado, vai quedar moi seca, tampouco é preciso que nos pase eso. Bueno, esta grasiña deixo por aquí. Sabes que estaba a pensar? Dime, sí. Aquí temos un exemplo gráfico de 3 tipos de carnes, non? Onde temos carne branca, temos carne vermella magra, con baixo contido en graxa, e temos carne vermella graxa, vale? O sea, tenemos o cabeceiro que máis graxa, totalmente, certo, totalmente. As persoas que teñan, sin a casa, hai xente co colesterol alto, pois bota máis desta e desta. Vale, é unha cousa que moitas veces, home, aquí en Galicia non pasa tanto, porque se tes un cocido, por exemplo, xa empregas, na miña casa empregase polo, cocho, tenreira, non? Empregas un pouco de todo. Pero moitas veces que despois faz un arroz, é como que tal, ten que ser de tenreira, punto. Para. Eu tiño un pouco de coello, e vamos toquetear co coello tamén. Isto, mirade, tamén, cousa bonita e interesante. Esas costilliñas, así, chulas. Que facemos? Cachiños. Isto sí que é verdad que é agradecido na cocción. Polo tanto,
podemos hacerlos un poquinho máis pequenas porque despois rustido vai quedar super ben. E despois hai cousas, que se non che gusta moito o... Mira, esta ten aquí como un pequeno tal, quitamos ca propia mão, non pasa nada. Se non che gusta moito o cocho e queres empregar outra carne tamén, podes. Aquí podería haber perfectamente polo. Isto sempre o digo, sempre. A miña amiga Lidia non é moi amiga da carne, pero se colle os 4 consellos que falamos e faino con verduras, fai un caldeiro exactamente igual. Hai máis opcións. Podes botar mexillóns, ou podes botar ameixas... Sí, pero como eres máis amiga dos garabanzos tamén podría. Si ao final de todo, uns garbanciños por riba tamén non levan. De feito, o mítico arroz ao forn dos valencianos leva garbanzos, leva esas historias, totalmente, ademais. Vale, lume, arriba, empezamos. Mirade, o coello xa vai ir así. É a parte, dixen eu, mira, quedoume aí un pouquichiño tal, é a parte do espiñazo, a parte da costela, case a carcasa, pero dá moitísimo, moitísimo sabor. Por lo tanto, vai para dentro tamén. Antes de nada, mirade, vamos a facer unha cousa, xa está ese aceite quentiño. Antes de nada vou salpimentar un pouco, por suposto, xa vas colléndome ese par de allos, pomos aquí pola esquina, se non te importa, porque así, mira, eso, non te pases. Vale, relamos un pouco desa pimenta por riba, que vai collendo un pouco de todo. Despois isto, como vai levar un anaquiño, non nos importa moito, que tamén como espalla. Teño que darlle aí un toque a ese pimenteiro porque vai un pouco para outro lado, Vale, carne, pa dentro, vamos, mirade, aí. Eso, o seu sitio natural. Os cachiños, como vos dixen, un pouco grandes, vale? Por qué? Porque despois a carne tamén encolle un pouco, e porque queremos que non se fagan de contado. Ese coello que tiña da outra elaboración, está ben metidiño, pa chuchar nos osos, moito lle gusta a miña nai. Moito lle gusta a miña nai. Veña, isto para aquí. Limpamos un pouco máis. Saco isto. Vamos aló. Metemos así, desta maneira. Perfecto. E damoslle un ruxe-ruxe a estos. Os allos. Mirade, despois, como vimos a facer un machucadiño con ese fígado, vale, pa dentro, vale, allo por aquí e allo por aquí. Cólleme o fígado, porfa. Ala, mirade, unha das primeiras cousas que temos que saber para facer algo saborido. Aproveito o fígado ou non? Ademais, o fígado ten propiedades tamén, non? Sí, por que non? É unha fonte de ferro, non é? As vísceras non son para tomar todas as semanas. Pero sí, por que non? Aproveitamos o ferro. Vale, pois neste caso, o fígado ímolo pasar un pouquiño e ímolo facer como unha especie de paté con el despois. Con eses propios allos e o machucado, tal, eso sí, ímolo ter un anaquiño. Mirade, unha cousa importante, a veces ten unhas veniñas aí que son un pouco duras. As venas estas, quitolle esta parte así e outro pa dentro, vale? Eso pa dentro perfectamente. Aí vai. Este por aquí, este cachiño por aquí, este por aquí. Hai que telos aí ao fit, que non se nos vayan. Limpamos, empezamos cas verduriñas, porque neste caso, como quero controlar en cada momento a cocción da miña carne, que vou a facer? Pois directamente facer as verduras aparte. Hai moita xente, e eu xa teño falado, que moitas veces fago o que? Ter un rustrido aparte, xa feito do día anterior, collo carne, por exemplo, un polo que se fai un pouco antes, e teño xa, nunha cubitera, igualmente, un pouco de pisto, algo concentrado, dun tema que lle dé potencia. Neste caso hai xente que llama salmorreta, un rustrido de toda a vida, que pode levar perexil ou non, allo ou non, pero que é importante que quede ben concentrado para que despois dé moito sabor. E aquí está o tema do arroz. Fígado, allo no machucado que vai ao final é un bo rustrido. Así que empezamos con estas historias. Veña, imos aló. E de feito, vou facer unha cousa, que xa non imos mover, vou coller un cunco destes, e esta carne, mirando pro lume, vamos a ver a primeira vez como fai, como vai tostando. Veña, perfecto. Non queremos, xa vos dixe máis dunha vez, que se nos pase. Sí, que vaya collendo esos tostados, por eso dos cachos grandes, é que, como xa sabe todo o mundo, buscando moitísimo sabor desto, porque todo o que se nos pegue ao fondo da nosa tarteira irá con ese pouquiño de auga e xa empezará a facer hoxe o caldo dende aquí. Veña, a ver, que me contas ti? Oxe, facer unha pregunta. Estaba eu maquinando, sempre estou maquinando en cousas. Sí? Mira, se ti e máis eu, ou dúas persoas calquera, sí? Comésemos o mesmo e nos exercitáramos o mesmo, sí? Crees que teríamos o mesmo corpo? Non. De feito, unha cousa que estudiei, a xente xa o sabe, igual tal, eu fixen ciencias de actividade física do deporte. E falábase dunha cousa que é o somatotipo e a somatocarta das persoas. Hai xente que é endomórfica, mesomórfica, ectomórfica. Hai 3 partes de persoas. Entonces, sen quererme poñer moi teórico, porque xa empezo a lembrar, vaya memoria miña. Era un estudiante, eu, vaya maravilla, macho.
Pois non toda a xente. Hai xente que ten unha xenética, por moito que coma dunha maneira, que outro come moitas que está sempre así. E agora a nutricionista que ainda sabe máis que a min. Contanos, a ver, como que cousa? Hai máis de 100 factores que influen na nosa saúde. Son 130 creo que son. E son 30%, 30 e pico por cent son modificables, é dicir, dependen do que fagamos, vale? Hai moitos factores que se escapan das nosas mans. Polo tanto, non podemos dicirlle a xente que ten determinados corpos como ten que comer. Porque non sabemos como come. Por ver o seu corpo non sabemos como come. Mira, de feito, poñeche un exemplo que onte, na consulta, vemos, por exemplo, un rapaz novo, cun porcentaxe de grasa moi baixo, deportista, delgadiño, non? Unhas analíticas terribles. Mal. Terribles. Pero terribles porque levaba unha alimentación, unha dieta específica que se puxo de moda, e as analíticas estaban fatal. Claro, dende fora... Dende fora a xente está como un lóstrego. Comentoume a médica, el foi pedir unhas analíticas, e dixo a médica, no, ti es novo, ti como estás delgado, non llas pedía. Vale, o sea... Pedí unas, estaban fatal. É dicir, non podemos presumir a saúde que ten unha xente ou que non ten en base a como é o seu corpo. Totalmente de acordo. Ni tampouco que come que non come. Por exemplo, na mesma familia temos un irmán e un irmá que poden ter corpos diferentes e viven na mesma casa, e comen máis ou menos comida, igual. E un sae a xenética da nai, outro sae a xenética do pai. Ou do abuelo. Ou do abuelo. Sí. E teñen corpos totalmente diferentes. Pero quen recibe o consello alimentario? Ah, sí, o que está máis gordiño, o que está máis grosso, o que parece tal. Gordiño ou que está máis ancho, que a veces, mira, nós na carreira, unha cousa interesante, como vas falando, na carreira moitas veces, cando queríamos falar de xente, como era ou como iba a ser, como vas facer unha transformación dun adolescente ou tal, xa se miraba sempre o ancho dos osos, das mandíbulas, das bonecas, dos xeonllos, tal, para ir mirando en plan, este rapaz vai ser un animal, porque se veía, e moitas veces parecía que estaba entrado en carnes. Aos 4 ou 5 anos era unha besta parda. Entón, hai unha cousa que me parece moi interesante, que, primeiro, vou dicir unha cousa que hai algún que non lle vai gustar. Primeiro, métete no teu. Cando empezas a dar así... Un cocoitelo, ademais, cuidado, Cando empezas a dar moito consello de ai, mira que gordiño está, que métete na túa vida, vale? Hai pa todos, pero é peor cando os comentarios veñen da propia casa. Quero dicir... Home, claro, doiche máis, ao mellor. Que cando temos dous fillos, un fillo e unha filla con corpos diferentes, quen recibe o consello de que ten que comer menos, mellor, X? Pois o que ten o corpo máis gordo, normalmente. Estamos estigmatizando, non? Eso acaba xerando unha mala relación ca comida, unha mala relación co corpo, que ao final fai incluso que comamos peor e que teñamos peor relación ca comida donde simplemente había corpos diferentes. Eso vino eu moitas veces. De feito, o sea, de verdad, que eso vivino nas miñas carnes, case. O sea, non nas miñas, que eu xa dixen máis dunha vez que era medio gordiño cando era pequeno, pois foi un pouco máis tal. E non comía ben, pero sobre todo era moi sedentario. E que era moi sedentario, entonces cando foi empezar a facer un pouco de deporte, a facer tal, xa comías hasta un pouco. Eu digo moitas veces, en este caso, gústame porque Lidia pensa igual que a min, que está moi correlacionado o deporte, o movemento, porque ir ao monte a pasear cos cadelos tamén é deporte, vale? Non fai falla ser aquí campeón olímpico para que as cousas vayan ben, eh? Ao final, temos que promover hábitos saudables independentemente de como sexa o corpo. Ai, que teciño, espera. Ti sigue, que quero que se vai quencer demasiado aceite. Independentemente de como sexa o corpo, porque as persoas delgadas non lle dicimos tes que moverte máis ou tes que comer mellor, non? Pois non, temos que comer mellor e movernos máis todos e todas. Todos, sempre. Non depende do corpo, porque o que facemos así é estigmatizar e xustamente conseguir o efecto contrario que buscamos. Si é que buscamos axudar. Estas cousas que dicimos moitas veces, igual parecemos pesados, pero os dous estamos de acordo e creo que a veces falta un pouco dese discurso nas casas de que hai que mirar tamén a raíz, pode vir aí unha antesala dunha diabetes, pode haber xente que ten un hipotiroidismo, mil cosas. Unha serie de cousas que moitas veces además tampouco é directamente o que como, senón o que dicía un pouco a predisposición xenética que teño. 30% falache? 30, creo que é o 30 e pico, 33, 36% de factores modificables, que están nas nosas mans. Por eso digo, non quere decir que non podamos facer nada por mellorar a nosa saúde, pero non todo o resultado da nosa saúde ten que ver co que nos facemos, non? Por iso que deixemos de dar consellos só a uns corpos, non? Porque os outros tamén teñen que levar hábitos de vida saudables, non? Que o facemos moito. Pois importante meternos aí. Eso é importante, e despois de importante tamén que é, mirade, eu estaba a falar e parecía que se me quería queimar un pouquichiño ese aceite. Entón o que fixen é sacar a tixola
da a súa historia, baixalo o lume, nese caso apagalo, volvemos agora e temos todo feito, vale? Volvemos a meter un pouquiño de lume, algo de sal que sempre nos axuda a que deshidrate e que non se queime e molle un pouquiño máis, unha pingueira de aceite e o cociñeiro salvou a situación mentras falaba, non pasa nada. Mirade, aquí seguimos a facer isto. Mover os cachiños de carne un pouco máis grandes, que son magriños e tal, e que se sigan facendo. Mirade que estamos a buscar ese momento. Aquí, compañeiros, enseñade esta historia. Eso, cando botemos auga, vai ser unha auténtica maravilla. Este marronciño, e todo o que está saindo, igual que da carne, vale? Esto ímolo sacarme, poñer por este lado, e seguimos. O que vou facer, antes desa cebola e antes de que se me olvide, vou coller xa o fígado. O fígado é máis que suficiente, mirade, tostadiño, para despois machucar xunto co allo. O allo vai quedar un pouquiño máis, vale? Sen problema ningún. Mira, aquí, eso, metémolo e aí queda. Vale, con isto por aquí, acabo con esta cebola, e se me traes, por favor, eses pementos, vale? Sería maravilloso. E se me relas os tomates, xa non che digo máis, porque senón empezamos a falar e non facemos nada. Eu douche, mira, aparello. Que che parece? Queres un máis grande? Un cunco máis grande para non manchar nada? Toma, Venga. que igual te echo máis cómodo. Veña, perfecto. Vale, relar tomates. Moitas veces, cando quero o tomate trocealo, vale, que fago? Pois fervo e escaldámolo para quitarlle a pel. Pero cando simplemente queremos rayalo, non, pero hai que partirlo a mitade. Mira, esta é a bomba. Que? Vale, mira, deixame un segundo. Ai, Que? Cache na mar. Toma, home, así, cachiño e cachiño, vai, porque senón a pel vai pa aí, ó. Hai que facelo como lle parece Ese el, plan. se non se Dios. fai como o fai el... No, que non quero que vaya o pelexo pa dentro, senón vai ir o pelexo tamén, miña Eso rula. cómese tamén. Ah, sí, pero eu non quero comelo, porque despois quedan os pespalletos así, na boca. Vale, por certo, se che gusta a ti meter, méteos, vale? Pero neste caso, aínda que esta sepa moito de cociña, o que manda aquí, sepe con pelo son eu, Que vale? me gusta recordalo, Home, como que se me gusta recordalo, Lidia? Non o recordo, a xente xa o sabe, recordo a ti, Non, a xente xa o sabe. Veña, aquí, seguimos con esta ceboliña, perfecto, metemos isto así e témolo listo. Aquí está. Eu entendo que ti pensas na fibra do pelexo, pero eu penso que xa leva fibra por todas partes. Vale, aquí, esa ceboliña é o que vos dixen o primeiro de todo. Que é o máis importante para facer un rustrido, que leve tempo tamén. Por lo tanto, isto que xa empeza a coller un pouco de cor, vou a meter, mira, medio pimento. Por lo tanto, non lle vou a quitar nin o historiete ese. Medio pimento por aquí, este deixo por aquí, non che quero... Ai, perfecto. Podes botar as codias do tomate aí, sen problema ningún, vale? E así xa temos eso, porque iso vai ser un caldiño o próximo día. Pimentiño por aquí, eso xa queda para outra elaboración, ben chulo, e tiramos. Agora, un pouco de tomate e rustrir. Por certo, unha das cousas que tal, falando da receita e do arrociño, unha das cousas máis importantes é acadar despois o punto do arroz. Sei que falo moitas veces desto, pero é importante comentalo. Non todos os arroces cocen igual. Vale, entonces, se non cocen igual todos os arroces, temos que andar un pouco, pois, o lío do que facemos nós. Neste caso, que tipo de arroz? Outro día poñías así cara rara cando che falaba de rollos de arroz, de razas. Pois hai Osenia. Non coñecía tantas. Claro, pero hai Osenio, J. Sendra, hai un que te chaman agora que chaman argila. Vale, o argila parece ser que pos cremosos, pos caldosos vai moi ben. E de feito, claro, as plantacións de arroz, ao final, levan tal. E hai arroz como máis glutinoso, que aquí quedaría fatal. Nos precisamos, neste caso, que sexa un arrociño, vale? Pois tipo carnaroli, por exemplo, tipo bomba, que absorba ben sabores, pero sobre todo, como argila que vos comentei, que garde ben, moi ben, a súa textura. É dicir, que non se desfaga. Porque, claro, un arrociño que se desfai non ten moito sentido. Aquí baixamos un pouco o lume, movemos ben, que se siga isto traballando, humedecendo e tiramos pa diante. Veña, aquí o que facemos é o seguinte. Outras veces empregamos pasta de tomate, empregamos, eu que sei, por exemplo, para falar rápido, a pulpa que che gusta a ti de chouriceiro, vale? Que metemos moitas veces tamén, esa pastiña. Bueno, pois hoxe o truco é non ter eso na casa, de repente estar solo con verduriñas e dicir, bueno, eu vou facer, sí, simplemente que este rustrido sexa ben feito, é dicir, ben tostado, ben acaramelado, que ese tomate quite toda a humidade, eso está perfecto, e que siga facendo das súas. Así que nós, o que imos facer agora é seguir traballando un pouco nestas verduras, nesa carne, e aquí na carne ides mirar unha cousa maravillosa. Como xa ten ese punto tostado, agora, algún dos cachiños,
xa veredes, que ides ver agora, voulle botar auga, vale? Auga para facer ese caldo do que falamos. E así coce 20 minutos para que despois con outros 15, 16, 17, 18, depende do arroz, vale? Xa este todo feitiño. Así que isto por aquí, unha rustrida rápida, facemos esta historia así, poderíamos botarlle tamén un pouco de perexil, pero vai ir ao final de todo. Mirade como facemos, é o seguinte, mira, aquí movemos. Empezamos a bailar un pouco con esa verduriña, vale? Todos na casa, facendo un pouco de boneca, facendo un pouco de historia. Collesme ese tomate, porque vou subir o lume, xa. É o que vos dixen, mirade. A carne, tostada, tostada, tostada. Esos cachiños tal. Se algún cachiño vexo, por exemplo, esta costela, vale? Aí, que se vexa polo medio. Perfecto. Isto tamén. E como está nun punto no que eu creo que está maravilloso, o que fago é o seguinte. Coller auga. Teño 400 gramos de arroz, vale? 400. Ben, perfecto. Normalmente debería coller 3 partes ou 4 para ir calculando un pouco o meu caldo, vale? Pero hai unha cousa importantísima, que é que eu ainda teño que cocer 20 minutos mentre se fai o rustrido, vale? Polo tanto, voulle meter 2 xerras sen medo ningún, porque 2 xerras é casi a cantidade de 3 veces a parte de arroz, pero que vou empregar máis. Por qué? Porque isto agora vais a seguir evaporando. Así que voulle meter aquí un par de xerras, esta primeira que xa cobre, que vai cocendo, dentro de 10 minutos outra xerra máis, e así esperamos a que se faga este rustrido maravilloso, con ese tomate, con ese todo, lume para arriba, e nun chisquilichasqui, estamos aquí, xa verás. Como vai o caldeiro? Levo, non sei o caldeiro. Levo 5 minutos buscando un allo. Anda por aquí co min antes. Macho, teño outro por ali. Pero que te para co chascaracas? A ver, xa fun mirando todo o rollo porque ahora quero rescatar ese allo. Aquí está, só. Veña. Eso é, perfecto. Vale, que quero que empecemos a machucar esta historia. E toca a quen lle toca machucar? A machucadora son eu, non? A machucadora. De feito iba a dicir, vais machucar, non sei se machucar eu. Veña, deixoche machucar. Pero vouche preparar todo para machucar, home, que se despois me dis. Por certo, mira, unha tapa que lle puxen para que evaporara menos. Despois empecé a pensar, digo, bueno, que tal que se concentre, porque esta é bastante carne. Se temos menos carne, bueno, pois que evapore un pouco para que vaya concentrando o sabor. Pero así, auga fervendo, vale? Para que agora que lle botemos por riba, vaya todo no seu sitio. E isto, mira, sacamos a pel, e isto xa é marmelada de allo. Así que, para aquí pouco vas ter que machucar, xa te digo tamén. Esa marmeladiña que teño, e isto, que é unha cousa que é maravilloso, que é este fígado que fai as delicias de calquera. Vale, machaca aí, ese cachiño. Vouche dar outro pouquiño, este. O outro xa vou roer eu. Veña, perfecto. Tacatá. Estas peliñas por aquí, isto non se tira, deixamos un segundo, eso xa verás. Eu como neso sen problema ningún. E agora, nós, con esta historia, e Lidia traballando, que é unha fenómena, facemos o seguinte. O truco que dixemos era un bo caldo, agora fixemos o caldo a partir de auga, perfecto. Nós temos aquí para empregar o arroz, esta era unha parte, xa va por algo, hai que meterlle máis, evidentemente, pero un rustrido. A ver, que alguén me diga, apagamos lume, que isto non é unha auténtica... A cor xa di tal. Que di a cor? Que se tostou, que se confeitou, que fixo todo o que tiña que facer, vale? Pa dentro. Así, tal cual, todo. Estes bichos para dentro. Isto vai dar unha cor, un saborazo espectacular, porque a verdura, ademais de ser boa, que xa o sabemos, porque falamos todos os días dela, ademais de que saber que é un elemento imprescindible para as nosas vidas, para a nosa nutrición e alimentación, ademais de saber que a nosa Lidia podería comer a base de verduras, tamén teñen moitísimo sabor. Moitísimo sabor. Vale, e dan moitísimo punch a cada unha das nosas receitas. Non é simplemente o boas que tal, senón que dan moitísimo sabor, incluso como base principal. Mirade que cor, nin azafrán, nin colorante alimenticio deste extraño. E que motivo polo que temos que incluílas? Porque imos a desfrutar máis dos pratos. 100%. Sempre digo, non metamos nada só porque é interesante a nivel nutricional, sino 100%. porque forme parte do noso desfrute e, ademais, axúdenos a mellorar a saúde. Vale, cada rollo destes, 2 destes, máis ou menos, tamén é un cunco de arroz. Así que volvo a facer algo que parece que está feito así, como que non quera cousa, e está controlado. Vale, porque levo 4. E vou botar outro máis, porque xa vos dixen, agora sí, o arroz, que isto é importante, non vou tapar.
No. O arroz sí que tapei a carne para que se fora facendo ese caldo, xa viches que a auga xa colleu unha cor increíble cando lle botamos a verdura moito máis. Botamos isto por aquí, témolo quente para que non deixe de ferver e agora deixamos este pouco por aquí, sen problema ningún. Se precisamos máis metemos, pero depende do lume alegre que lle botemos, depende de tantas cousas da nosa, se é unha vitro, se é unha inducción, se temos un lume de madeira, se temos unha cociña de leña, se temos gas, como neste caso. E aquí o arroz, que xa vos dixen que estou empezando a pensar que o arroz, cando se mete directamente en auga, queda brutalmente ben. É como lle teño mellor o punto collido que o que na caro. A veces o que na caro vai metal. E eu, de repente, tiro toda esta historia para aquí con esa carne, estes 400 gramos de arrociño, imos meter unha ración para 4, primeiro, segundo e terceiro. Non, que va. Vale, aquí, o que facemos agora é lume para arriba de todo, que empece isto a reventar. Provei un pouquiño de sal, fai un pouco, estaba sosiño de todo, evidentemente. Vale, collín agora e agora non vou a seguir correxindo. Hacia o final, cando queden 5 minutiños, vamos a volver a facer esa historia. Así que agora que ferva, déxame ver. Me cago. Mirade, e cando empezou nuestra chevó Lidia, machucaba así, daquela maneira. Pero dende que ya chamamos a machucadora, que outro día, parece ser que xa chamaron na calle e na rúa machucadora, mira que fai, o paté do que falamos. Así que nós empezamos a meter esta pastiña que é totalmente saborida, algo que é como esa pastilla que lle botas ti de caldo de historias raras, esos polviños brancos que fan os orientais. Ese, como lle chaman, o glutamato monosódico. Glutamato monosódico. Vale, pois nós, fígado de coello cun pouco de allo confeitado. E en 15 minutos, arroz o caldeiro feito. Chisquilichatsqui. Hoxe cociñamos arroz ao caldeiro. Comezamos cortando en anacos a magra, a costela e o coello para fritir nunha tarteira cun par de allos e o fígado deste último, para máis tarde engadirlle auga dabondo para facer o caldo do noso arroz. Ao mesmo tempo, noutra tixola, rustrimos a ceboliña e os pementos xunto cos tomates relados, ata conseguir unha marmelada perfecta. É o momento de unir as dúas elaboracións, botando máis auga se fose preciso e engadir o arroz xunto co mallado de allo e fígado, deixando cociñar o conxunto uns 15 minutos. Un chisco de repouso e trai pan, que comeza a papatoria. Mamaíña do ceo, menudo arroz o caldeiro que nos acabamos de marcar. E con cachiños de carne que llevamos na neveira, coello, esa magra, tamén ese pouquiño de costela de cocho que xunto a un rustrido de categoría fixeron esta auténtica elaboración. O de sempre, ese caldiño que hoxe fixemos aos poucos cocendo esa carne, un bo arroz, moito cariño e ledicia. E mira como papa Lidia, o arroz, o caldeiro do está che bo. Auriño!